Imos a pedir unha cita previa para o DNI. Escribimos en Google, cita previa DNI. Damos a intro e eliximos solicitud. Vai nos abrir a seguinte pantalla. Agora pinchamos en iniciar solicitud con datos DNI. Vai nos ler esta pantalla e escribimos o número de documento, a letra, o equipo de expedición, a data de validez e eses caracteres que están abaixo, que é un código de seguridade, e enviamos datos. Agora eliximos documento nacional de identidade. Vai nos ler un mapa e eliximos a nosa provincia, a Coruña, por exemplo. Vai nos ler as oficinas, nós imos ir a Ribeira. Agora temos os días e as horas disponibles. Por exemplo, imos ir o día 11 ás 9:12. Teríamos que poñer o noso teléfono móvil, a dirección de correo electrónico, repetir a dirección correo electrónico e confirmar que leéramos o aviso. Damos a confirmar e xa teríamos a nosa cita para o DNI.